O Concello de Rianxo está a facer da vila un lugar máis belo. O Executivo presenta o proxecto de intervención artística Vila do Mar máis alá dos muros, que organiza a Asociación Ondiñas Mainas. Dúas serán as actuacións que se farán no municipio, a cargo de dous artistas rianxeiros, Lara Torres e Nove Noel, que intervirán nun muro privado no lugar de xogo dos bolos e nunha das paredes do auditorio, respectivamente. Eu pintarei o muro privado que está no xogo dos bolos, que é o cruce para Tanxil, e Cortes, e Fincheiro. E aí decíase de que era un punto de reunión onde se facían seráns, comilonas e demais, pero todo xeraba en torno ao xogo dos bolos. Hai unha escena de mural en Galicia que está collendo forza e que pensamos que é importante apoiar, pero sobre todo creo que o interesante é Rianxo non é unha cidade grande que non teña un problema de urbanismo nin de feísmo demasiado palpable, non? Pero tamén é destacable que o muralismo ten unha función comunicativa aparte de solo rexenerativa, non? O proxecto estará rematado aproximadamente en 15 días e segue o camiño de outras actuacións para embelecer espazos públicos que se encontran degradados. Dende o Executivo recalcan a importancia de animar este tipo de iniciativas. A idea é que sirva de escaparate, de mostra, de lugar de traballo para que se poida amosar e se vexa o que se pode facer e animar a outro tipo de actuacións que se poidan producir nun futuro. Pero especificamente, xa digo, en 15 días teríamos elaborados e rematados dous murais que ademais temos a sorte de contar con deseñadores de primeiro nivel daqui do noso propio Concello, como é Nove Noel e Lara Torres, que van realizar cada súa intervención. Vila do Mar tamén serve como unión do pobo de Rianxo, xa que os deseños dos muros estarán inspirados nos contos, lendas e vivenzas dos veciños rianxeiros, en definitiva, na historia da vila.